Aínda que timidamente a flota do Xeito comezou esta semana a campaña da sardiña en Rianxo, apenas 3 das 20 embarcacións con Permex están dedicándose a esta especie cun tope de 30 kilos por embarcación e tripulante. Ahora mesmo hai sobre 3 embarcacións porque non hai moita, hai moi pouca e aparte non hai xove, é medianillo, pero bueno, sí que ten un precio bastante bo. Mira, mentras poidas diversificar un pouco o sector e non todos ir á mesma arte, iso é bo para o recurso. A espera de chegar a un plan de xestión conxunto con Portugal, a Consellería do Mar decidiu abrir a pescaría sen saber aínda o cupo correspondente para este ano. É por esta razón que tan só se teñen publicados os topes para o primeiro trimestre do ano. En principio está aberto pola resolución do ano pasado, que abría a partir do día 1. Nós o que fixemos na reunión do xeito da Consellería, estivemos mirando, como ainda non hai ainda unha cuota establecida para España e Portugal. Unha cuota non é unha cuota, é un plan de gestión. Para España e Portugal non sabemos que cantidad ainda nos van a ofrecer, puxemos unha cuota máis ou menos acorde ao do ano pasado. Dende o sector agardan que a campaña se prolongue ata a época de maior demanda e non se interrompa en pleno verán como aconteceu o pasado ano. Non queremos que nos volva a pasar o do ano pasado de que no verán volva a pechar. Esperemos que sea un ano mellor gestionado por parte da gestora, dos que estamos todos da gestora, e que se poida pescar todo o ano.